Boas noites, benvidos a Lugo a Debate, un novo espazo que hoxe estrea Telelugo e no que falaremos dos temas de actualidade da cidade e lle daremos voz aos lucenses. Nesta primeira edición, nesta estrea, vamos a falar dos problemas do barrio da Ponte. E para iso contamos con Miguel Carballal, da Asociación Cultural e Veciñal Ponte Romana, con Sandra Ceide, actividade que sempre estivo na actividade do barrio e da actividade veciñal e comerciante tamén no barrio, Eduardo Núñez Terrón, presidente do Club Fluvial, e que é unha das entidades con máis socios que ten no barrio. Pero antes de falar dos temas do barrio da Ponte, os nosos compañeiros achegáronse ata ese barrio para escoitar aos veciños e saber que queixas teñen. Ímolo ver. Os veciños do barrio da Ponte non ganan para sustos. Dende hai meses sofren numerosos roubos en vivendas que os manteñen en vilo. Os asaltos non tiveron só lugar nas casas, senón que os negocios tampouco se libraron. Varios comercios e bares sufriron o efecto dos amigos do alleo. Incluso algúns usuarios do Club Fluvial foron vítimas desta circunstancia e cando volvían aos seus vehículos despois de practicar deporte, viron como estes tiñan as ventanillas rotas e faltaban obxectos do seu interior. O clima que se respira no barrio é de calma tensa. Os veciños din que levan anos reclamando máis vixianza nunha zona que, segundo din, cada día é máis insegura. Yo oigo desde allá de arriba donde vivo que está muy mal esto, sí. Además, ahí en un bar entraron ya dos veces. Y adelante, junto a la playa, entraron ya dos veces ahí. Si no, esto no está muy bien, ni está nada vigilado. A lo mejor vigilan lo que no hace falta. Claro. Es que no podemos dormir tranquilos, porque hay muchos robos y eso que no me enteré muy bien, porque estuve en Barcelona esta vez y me enteré que habían robado por aquí, en la calle que vivo yo, en la calle Bella, habían entrado. Que haya más policía o lo que sea por ahí vigilando, que no hay nada de vigilancia aquí. Robaron la panadería de arriba y bueno, pues a ver cómo está la cosa. Hombre, nos preocupa un pouco, pero. Pois sí, supoño que habería que incrementar a vixiancia, claro. Os roubos hai que engadir certos problemas de convivencia nas vivendas sociais ubicadas na rúa Fermín Rivera. Os máis afectados por isto son, evidentemente, os propios veciños dos inmobles que teñen que soportar o incivismo daqueles que se negan a pagar certos recibos ou que incluso se rebaixan a roubar ou romper obxectos das zonas comunais dos edificios, co conseguinte prexuizo económico para a comunidade. Por se todo isto fora pouco, o descontento é palpable cando se fala da Ponte Romana, que dende a súa rehabilitación é peonil e está cortada ao tráfico rodado. A meirande parte dos veciños amosan a súa disconformidade con esta situación. Creen que a peonalización da ponte supuxo a estocada de morte a un barrio con gran actividade comercial. Así, moitos propietarios de locais hostaleiros e comercios quéixanse da perda de clientes e dunha baixada nas ventas dos seus negocios, negocios que, segundo a súa opinión, quedaron peor comunicados e illados do resto da cidade. Todo. Farmacia, ferretería y todo que hay aquí, hay de todo hoy en día. Pero claro, la gente tiene que dar muchas vueltas con el coche por no poder salir por aquí y no vienen. Entonces se quedan en Lugo. O sea que lo que hizo el señor alcalde a nosotros, a los vecinos, nos dejó muy, muy mal, muy mal, muy mal. Que, no, que fuera una sola dirección, bueno, ya tiene pase, pero que lo cerraran así para los puestos de los, nada más para andar, otra cosa no. El barrio está apartado. O subes y bajas en autobús o en coche o vas andando, pero no tiene vida, está apartado totalmente. Así que solo la forma de entrar es por ahí arriba, si no, nada. Aquí las tiendas no, claro, no venden porque no hay gente. Antes pasaban por aquí lo de los pueblos y no se paraban, pero ahora no. Aquí una tienda que hay aquí de comestibles, pues va teniendo poca cosa porque no puede vender, no va a tener acumulado cosas. Y la farmacia igual. Pero El puente está bien, pero le perjudicó mucho esto, por las cosas que hay por aquí. Sí. Pero después, claro, el puente estaba bien si, no, si pudieran pasar los coches como antes. Eso, hacen lo que quieren. A este malestar sumouse outro, consecuencia para moitos do olvido que sofre o barrio por parte das administracións públicas. Unha veciña con problemas mentais causou numerosos altercados nos últimos meses, desfixo a entrada dun bar a golpes e incluso chegou a atacar a algún veciño. Dende o barrio, o único que piden é que as institucións competentes se fagan cargo desta muller, que está enferma e desamparada e que sofre episodios de agresividade e que pode chegar a provocar males maiores. Xa o viron todos vostedes, eses son os problemas que, segundo os veciños do barrio da Ponte, ten o seu barrio. Coñecidos eses problemas, imos a falar agora cos nosos debatintes. Benvidos todos grazas por estar connosco esta noite. Comezamos falando desa peonalización da que parece que a gran maioría dos veciños se queixan. Que vos parece? Pregunto e case primeiro a Sandra Ceide, que foi naquel momento que se falou da peonalización a cara máis visible do barrio. Bueno, pues es obvio que antes de cerrar el puente, por allí pasaban 12.000 vehículos al día. Eso no nos lo inventamos, sino que a la hora de restaurarlo pusieron un medidor y efectivamente eran los números que salían. Cualquiera es de entender que 12.000 vehículos al día, más o menos alguno te va a parar en lo que es el comercio que hay en la zona. ¿Qué ocurre? Que esos 12.000 vehículos ya no pasan. El barrio tiene un montón de virtudes y es que yo creo que es una de las pocas calles, por llamar de alguna manera, en la que te puedes encontrar de todo. Desde una farmacia, una carnicería, fruterías, panaderías, ferreterías, peluquerías, floristerías, etcétera, etcétera, etcétera. Quiero decir, tiene prácticamente todos los servicios que puede esperar un barrio solo en lo que es la carretera vieja de Santiago. Bares, restaurantes. ¿Qué ocurre? Que eso podía vivir perfectamente por el número de gente que pasaba diariamente. Pero si ahora a eso le cortas que simplemente estamos trabajando con la gente del barrio, a lo cual se lo agradecemos muchísimo, y mucha gente que es de admirar, gente de pueblos, que tiene que dar una vuelta absurda para venir a nuestros negocios, y es mucho, mucho de agradecer, nos vemos que realmente las ventas han bajado en picado. Por lo cual, es la pescadilla que se muerde la cola, porque en el momento que estos negocios puedan desaparecer, que hay algunos que ya se lo están planteando, ese barrio se va a quedar súper aislado, porque lo que es la peatonalización lo que hizo fue aislar el barrio totalmente. Es decir, tú para ir a comprar una barra de pan o unas aspirinas tendrías que coger un vehículo y darte un rodeo impresionante. Es decir, el barrio al perder los servicios perdería pues muchísimas cosas, ¿no? Y eso es una cosa que es visible. Se nos prometió y se nos dijo que en un año que estuviera el puente cerrado, que iríamos a agradecer a quien lo cerró, porque iba a incrementarse el comercio, bueno, de una forma bestial. Yo me pregunto, que ya pasó el año, que a quién se lo tenemos que agradecer. Y estoy hablando desde el punto de vista comercial, porque los números cantan, ya viste, la gente del barrio lo comenta, entonces, pues que nos den propuestas para que baje ese turismo que decían que iba a bajar. Hubo unas jornadas en las que bajaban turistas, sí. Yo creo que la vez que más bajaron fueron 5, ¿vale? Y que bajan a lo que es el puente romano, a visitar el puente romano. Pero es que el barrio no es el puente romano simplemente, el barrio es varias calles, ¿vale? Y allí no llega la gente que va a visitar el puente romano. Entonces, si nos dieran algún tipo de soluciones lo agradeceríamos, entre otras cosas porque aunque los vecinos están afectados, pero no a lo mejor de la forma que estamos los comerciantes, dado que aún siguen teniendo esos servicios, al final a lo mejor sí que van a ser perjudicados si los negocios empezamos a cerrar. Entonces, pues básicamente es Y bueno, el tema, si puedo añadir, que a mayores el tema de los buses, ¿vale? Que al cerrar el puente romano, pues eso es un caos. Es decir, tú si coges el bus en a Volta da Viña, en esa parada, tú te haces 11 kilómetros y tardas 25 minutos en llegar a la catedral. Es decir, si esto no es un aislamiento de un barrio, pues que venga Dios y lo vea. Y es lo que tengo que decir sobre el respecto. Non sei, Eduardo Núñez Torrón, presidente do Club Fluvial, tamén ve como afecta esta falta de comunicación ao barrio? Estou completamente de acordo co que acaba de decir Sandra. Pero pa máis inri, podo indicar de que cando iniciaron todos os arranxos da ponte para intentar poñela ben, que estaba mal ao parecer, pois a nós, eu recordo que estaba Paz Zabraira ao frente da concejalía e a nós aseguróusenos que non iba a ser nas dúas direccións, pero que nunha dirección iba a ser con tránsito de vehículos. E aseguróusenos con toda rotundidade. Despois veu un cambio, non sei a que se debe. E o certo é que, nesta maneira, creouse un barrio da Ponte Norte e outro barrio da Ponte Sur, que non teñen nada que ver un co outro, porque, aínda que está para pasar os peatóns, sin embargo, os negocios deixáronos divididos por completamente. E así como os da Ponte Norte, o que queda pegado hacia Lugo, poden seguir vivindo os negocios, como pode ser os bares aqueles que están ali, etc. Os negocios da parte sur, esos quedaron totalmente desamparados. E de alguna maneira deberían de ver la forma de poder botarlles unha man. Puedo añadir, perdonadme, porque me dio una idea el señor Núñez Torrón, que dice que se aseguró que iba a ser de una dirección. Ya no es que se asegurara, ahí es el engaño y a lo mejor el enfado mayor que tenemos el barrio del Puente, sino es que en el proyecto de reforma contempla clarísimamente, y además yo por lo menos lo tengo y se puede ver, contempla perfectamente que van a pasar vehículos. Y eso está firmado por el señor Durán, que fue el artífice de semejante obra, y resulta que a pocos días de que se entregara la obra, ese mismo señor firma que no puede ser viable el paso de vehículos por ahí. A mí que también me expliquen cómo una persona hace un proyecto diciendo: "Los voy a hacer así porque van a poder pasar vehículos", y resulta que a 5 días de la entrega cogen corriendo y firman que no puede ser por el tipo de reforma que hay. Eso me gustaría aclararlo por eso. Non sei, Miguel Carballal, tamén tes esa impresión de que morreu un pouco o barrio ou se dividiu? Eu, como comerciante da Ponte, veciño, pois a verdade é que tamén notei que había moito menos tráfico de vehículos, moita menos xente nos nosos negocios. Como decía Sandra e como decía o presidente do Fluvial, pois claro, a Ponte non pode vivir hoxe sin comunicación porque depende de Lugo, me refiero, a xente da Ponte ten que ir ao médico a Lugo, ten que ir aos servicios a Lugo, e claro, non temos servicio de buses, porque temos un bus cada 2 horas ou cada 3 pola mañá, xente maior que non pode acceder ao hospital, me refiero, moitos problemas por culpa da ponte. E o que pedimos son accesos, non que se abra a ponte e seña outra vez po tráfico. O único que pedimos é pois algunha alternativa, que creo que é moi posible. E que alternativa che parece a ti de reordenación de tráfico que podería haber? Porque sempre que se lles pregunta aos políticos, defenden un pouco pois que a ponte queda comunicada a través do novo puente, do Blanco, que chama todo o mundo, non? Home, unha idea que demos todos os veciños foi que a carretera que vai ao colegio, que é unha carretera, Paseo Álvaro Cunqueiro, que é unha carretera que morre no colegio, seguira ao largo do río e fixeran un entronque ca rotonda que hai no novo ponte. Ese, inda que non sería unha solución no mellor definitiva, si daríalle moita moitas alas ao barrio da Ponte, porque daríalle entrada pola parte baixa e pola parte alta. Sobre todo para grandes camións, grandes autobuses que non teñen donde dar a volta. Porque o problema é que entran pola parte de arriba e chegan a Ponte Vella e atópanse nun tapón no que non teñen donde dar a volta, no que non teñen hacia onde tirar. E, claro, moitas veces xa tuvemos que chamar a policía local, a xente competente, e vir un camión ou un autobús marcha atrás, 200, 300 metros para poder chegar ao seu destino. Algo que non é normal. Falabades un pouco, apuntaches ti, Sandra, ti tamén, que tampouco é que o servizo do bus urbano sexa moi como debería ser, non? Nosotros en una ocasión invitamos a todos los partidos políticos de Lugo, ya estén en el ayuntamiento o no, de estos grupos también nuevos, a que subieran con nosotros a dar un paseo. Yo creo que es la única vez que todos los políticos se pusieron de acuerdo diciendo que aquello era de chiste ya. Es decir, es lo que te digo, y sobre todo tú date cuenta que la parte baja, que es la más afectada del barrio, es prácticamente todo gente mayor que tiene que hacer uso del transporte público. Bueno, pues tienen que ir a coger el bus pasando el puente romano hasta Volta da Viña. Ya tienen que ir andando hasta allí. Y una vez cogidos allí, se tienen que hacer lo que te comentaba antes, los 13 kilómetros más una media de 20 minutos para llegar a la catedral, a lo que es la catedral, ya, por ponerte. Si eso es estar bien, el servicio de autobuses, pues que venga Dios y lo vea. Entonces, y después la forma que tiene de dar la vuelta, que es lo que comentaba Miguel, cuando creo que hay cuatro paradas, cuatro horarios, que llega a la parte baja del barrio, allí cuando da el bus la vuelta es un espectáculo para grabar, porque no tiene dónde, se tiene que meter hacia una calle, un caos. Que en resumidas cuentas, que a mí me parece estupendo que hayan restaurado el puente romano, pero que nos dejaron incomunicados, eso es una realidad. Entonces yo creo que cuando estás haciendo una cosa así, lo que tienes que valorar es el perjuicio que tienen los vecinos y comerciantes de esa zona y por lo menos compensar de alguna manera. No estoy hablando ya en plan económico, sino compensar de... Habían hablado de que si un microbús, que pasara más veces. Nada, o sea, nada, así estamos. Non sei, Cando alguén se mete a facer unha reforma, o primeiro que hai que pensar é nos propios veciños, na xente que vive ali. Eu creo que é o primeiro que hai que pensar, os veciños con os servicios que teñen. Entón, non entendo moi ben este pensamento retrógrado de arranxar unha ponte e cambiar servicios. Que dé menos servicios que a outra que había. O normal é que dé polo menos os mismos. Pero bueno. En algún momento se defendeu, lle comento, que claro, o rehabilitala, o invertir na súa rehabilitación, pois que é un elemento patrimonial romano que hai que conservar e que se deterioraría no caso de deixar que o tráfico rodado pasara por encima. Era un pouco a explicación que se deu en algún momento. Non sei que lles parece. Yo, mi opinión personal, esto sí que ya es personal. Mi opinión personal es, uno, si lo que comentábamos antes, si yo estoy haciendo un proyecto para rehabilitar algo y estoy contemplando en ese proyecto, pero clarísimamente porque hay un trozo así que habla exactamente de que van a pasar vehículos, hasta que van a poner semáforos. Si yo, como arquitecto, estoy haciendo ese proyecto de rehabilitación, se supone que es porque voy a poner un pavimento por el que puedan pasar vehículos, ya para empezar. Segundo, me parece normal lo que dijeron, no sé quién lo dijo exactamente, pero me parece normal que lo dijeran, y esto es muy personal mío, porque dado cómo colocaron la piedra y qué tipo de piedra colocaron, es normal que tengan miedo que se rompa. Pero eso si le hubiesen hecho a lo mejor basándose un poco más en el proyecto y no para ahorrar tanto en material como a la hora de colocarlo, pues a lo mejor sí que podrían pasar camiones, tractores y autobuses. De hecho, durante las obras estuvieron camiones continuamente pasando por el puente romano y no le pasó nada. Entonces. A ponte antigua, que ao parecer non estaba ben, permitía pasar vehículos. A nova que se arranxa agora, esa non o permite. Non ten moito sentido. Pero bueno, claro, es que ya estamos diciendo que si tú vas andando, que aún no pasó ningún coche, ya hay piedras que se están levantando. Entonces, a lo mejor tendrían que pararse a mirar si está bien colocado o si está bien restaurado ese puente romano. Ademais, a nós, cando viñeron a ofrecernos a obra da ponte, xuntáronse con todos os veciños e comerciantes, xa se decía que iba a ser só unha dirección, que iba a limitar un pouco os usos dos vehículos, que iba a quedar para uso de vehículo, pero máis limitado. Entonces, xa se supón que iban pasar moitos menos vehículos. Ademais, eu creo que dando ca opción da Ponte Nova, iban, inda que o paso de vehículos seña factible, iba a haber menos número de vehículos, ibanse a repartir un pouco máis, e non creo que houbera problema ningún, sempre cando o proxecto fora tal e como se iba ao plantexou. Claro, como se plantexou. O problema, ao cambiarse o proxecto, xa variou todo. Falábano antes eles dous que esas liñas de bus para os veciños non son as que deberían ser, tamén ao Club Fluvial lle afecta, non chega hasta ese sentido. É a institución que máis lle afecta, porque os socios do Club Fluvial, que baixan máis de 1000 diarios, 1300, 1500, diariamente a utilizar as instalacións, teñen que facer un vehículo propio, senón non hai maneira. En tempos pasados, houbo servicio de bus pola calle Fermín Ribeira. Eran buses máis pequenos, non sei, o mellor non é esa a solución. Eu non son ningún técnico para dicilo, pero que habería que buscala. Seña por aí ou seña por outro lado. Ahora que temos unha pasarela do outro lado, pois ao mellor poden chegar os servicios de buses ao outro lado e pasar a través da pasarela. Pero habería que dar un servicio de bus porque a xente está o pedindo. Cambiamos xa un pouquiño de tema. O outro tema do que falan moitos veciños é inseguridade. Unha vaga de roubos que parece ser que se está cebando moito últimamente, tanto nos comercios como nas vivendas. Non sei, sinten tamén esa inseguridade? Creen que aumentou, diminuiu? Non sei. Miguel? Home, os roubos aumentaron no barrio da Ponte, iso é algo evidente. Podes preguntar á policía, aos veciños, que hai máis roubos, eso é algo evidente. Quizáis pódese botar a culpa á crisis, ás viviendas sociais, pódese botar un pouco a culpa a todo, pero que hai máis roubos é evidente. Que con vixiancia os roubos poderían disminuir tamén é algo que está comprobado, non é algo inventado. Cando licitaron as viviendas sociais e dixeron que iban meter un grupo de xente De etnia xitana, sí. De etnia xitana, non é de etnia xitana, que nós en ningún momento o barrio da Ponte dixo que non quería etnia xitana nas viviendas sociais, simplemente dixemos o que non pode ser é facer un gueto nunha só vivienda, nun só edificio. Un segundo Carqueixo. Efectivamente, entonces nos dixemos é necesario que en todos os barrios haya unha familia xitana, o que pasa é que non é necesario que nun mismo edificio concentren 10, 15 familias que teñen moitos problemas para que haya os mesmos problemas que seguía habendo no Carqueixo e nos alrededores. Só que noutra zona. Efectivamente. Entonces, que pasou? O que dixeron os veciños naquel momento é o que está cumplíndose agora. Roubos, inseguridade, problemas, socios do Club Fluvial con coches rotos, bueno, en xeral, malestar veciñal e malestar da xente que vai ao barrio. Creo que, Sandra, non sei se o teu comercio se viu afectado incluso, Sí, non? ya en varias ocasiones les gusta entrar allí. Yo tengo que decir O pan é sabroso. Claro. Ten que comelo. Yo tengo que decir al respecto de lo que dijo ahora Miguel, que sí que a lo mejor el problema es que se creó una especie de gueto, pero también tengo que decir que yo conozco personalmente familias de etnia gitana que viven allí, que son un ejemplo a seguir, es decir, tienen son impecables. Pero es igual que los gitanos, es decir, aquí el racismo no existe. Es igual que los gitanos, los payos, los hay de todos. Pero sí que a lo mejor hay un determinado grupo de gente que es realmente la que está trastornando ya no solo en plan de robos, sino que también está ayudando a que mucha gente esté abandonando las viviendas sociales. Y yo me pregunto, con lo que cuesta conseguir una vivienda social, ¿tú crees que si realmente eso no se hubiese convertido en un gueto, es decir, si la gente estuviera bien, A gusto, a gusto, abandonarían una casa? Que les es súper económica y que les cuesta conseguir? Pues yo creo que la respuesta es no. Entonces algún problema tiene que haber, entonces deberían de controlar un poco. Por lo que a mí se me cuenta, que tampoco lo puedo verificar totalmente, es que aún encima cada vez que se va una familia, porque ya no puede más, entra otra de dudosa. Entonces cada vez vamos a más. Pero sí decir, porque no quiero que haya malas interpretaciones, que dentro de todo eso hay familias, por ejemplo, de etnia gitana, que son brillantes. Quiero decir que no vamos ahora a decir que es exactamente todos los gitanos, ¿vale? No, Non é sí. problema de etnia. No. O problema, a etnia non ten nada que ver con todo isto. O que ten que ver nisto son as dificultades económicas que se están atravesando. A crisis que estáis aquí, que estamos pasando, está afectando sobre todo a xente con poucas posibilidades económicas. Os que menos Son os, recursos teñen. Son os que máis están notando a crisis. E claro, esa xente moitas veces aquí atópanse nunha situación que necesitan salir adiante. E ao mellor hasta teñen que roubar para eso. Pero eso non ten nada que ver que seña xitano ou non seña xitano. Eso ten que ver de que non hai posibilidades económicas, de que hai que superar esta crisis en que estamos, e posiblemente as cousas marchen mellor así. Claro, que necesitamos vigilancia ali, claro que fai falla vigilancia, pero non se pode poñer un policía detrás de cada persona. Os policías son escasos, a crisis tamén lles afecta, non hai número suficiente, entón é difícil de resolver a situación. Eu recordo, por culpa dos roubos que houbo nos coches aparcados diante do Club Fluvial, haber ido a falar co subdelegado do goberno. E díxome que iban a incrementar a vigilancia por ali, porque xa tiña as queixas antes de que fora eu a dicirlo. Pero, de todas maneiras, non é dado de solucionar. Notaron un aumento, polo menos, da presenza policial? A mí eu non recordaba, no fluvial non había prácticamente momentos nos que a xente se estuvese queixando de que lle rompían o cristal e que lle roubaban o interior do coche. E agora sí que xa se nos deron varios casos, sí. Tuveron varias denuncias ou cando menos constancia de que lle pasara Sí, a vamos, usuarios. Xente de socios dali comentaron, non? Porque claro, nós neso non temos nada que ver. Quero dicir, o Club Fluvial nada pode facer. Estamos facendo que estamos poñendo unhas cámaras de vigilancia, pero pa parte interna. Pa parte externa non se nos permite tampouco, é que non se poden poñer cámaras pa a calle. Sí, para a calle. Claro. Pois temos que facer unha pequeniña pausa para a publicidade e nada, voltamos nuns minutos e seguimos falando dos problemas do barrio da Ponte. Non nos deixen porque nuns minutiños estamos de volta. Benvidos á segunda parte do noso programa Lugo a Debate, no que estamos a falar dos problemas que ten o barrio da Ponte. Cando marchamos a publicidade, pois estamos falando un pouquiño desa inseguridade, deses roubos que viven no barrio da Ponte. Seguimos falando un pouquiño diso, porque a esta inseguridade que se vive tamén se engadiu o problema dunha veciña do barrio da Ponte que, por desgraza, sufre problemas mentais, está desamparada e causou numerosos altercados, incluso incidentes con algún veciño. Dende o barrio pediron os veciños en numerosas ocasións pois que as administracións públicas se fagan un pouco cargo dela antes de que ocorra algo. Non sei se teñen constancia deste. Bueno, a mí hoy por la mañana una persona me dijo que, bueno, que llevaban una semana tranquilos porque no andaba por ahí y que por lo menos podían dormir. En todo momento, bueno, esto es una cosa que afecta sobre todo a una parte Sí, da calzada. de la calzada, y claro, viven una auténtica tortura. ¿Qué ocurre? Que son o sea, consecuentes y saben que realmente tampoco es problema de esa persona. Es decir, esa persona tiene un problema, bueno, pues mental, salud, yo de salud, no sé exactamente qué es, que hace que, bueno, tanto te amenace con un cuchillo jamonero como, bueno, se incendió su casa, como que le dé por romper los cristales de la casa de enfrente. A las 3 de la mañana empezar a tocar todos los timbres de la calzada, es decir, es un sin vivir. Claro, ni ella tiene la culpa en cierto modo porque está enferma, pero tampoco los vecinos. Y entonces los vecinos más que nada tienen miedo, o bien que pueda acabar ocurriendo algo a ella, porque también puede acabar haciéndose daño a ella, o bien a algún vecino, y después al final no va a tener nadie la culpa, normal. Entonces yo creo que lo que más demandan en este asunto es que servicios sociales o quien tenga la capacidad, pues que haga algo con ella, porque sería además hacer una obra social, porque es una persona que a mí me comentaba la gente que conoce más el caso, que supuestamente es una chica joven, que si estuviera, pues bueno, bien tratada, medicada, cuidada, que alguien le diera la medicación, porque claro, cuando una persona está mal, no se medica ella sola. Entonces, que si hubiese alguien, una institución o quien sea, que pudiera hacerse cargo de esta persona, la calidad de vida de esta persona sería muchísimo mejor, por lo menos podría vivir, porque yo creo que esta mujer ni ella misma puede estar disfrutando de la vida que tiene, y después en el barrio pues se descansaría. La vivienda que tiene en el barrio ya la dieron como en ruinas en dos ocasiones. De feito, ardeu sí, en hace diciembre, muy poquito, creo. Sí. Muy poquito. Pues ya se dio en ruina en dos ocasiones, ella sigue yendo para allí. Sí. Ya te digo, hace una semana que dicen que no saben nada de ella, pero bueno, en cualquier momento aparece y en cualquier momento le da por coger y empezar a romper una puerta o hacer algo. Entonces yo creo que, bueno, es que yo no entiendo, no sé si es asuntos sociales o quien sea, tendría que tomar cartas en el asunto con este tema. Non sei, Miguel Carballal, se sentides un poquiño de impotencia, ese medo. Non é medo, é simplemente un pouquiño de impotencia polo atraso das administracións. Nestes casos dun pouco de urxencia, porque claro, nunca pasa nada hasta que pasa, e quizáis por culpa de un pouco de fluidez nas administracións que pasen cousas. É o único problema o único medo que temos. Non sei, aló atrás falarase, non sei se levou a cabo, que os veciños estabades incluso recollendo sinaturas para por vía xudicial intentar que se fixera algo. Isto ao final levouse a cabo ou non, non sei. Yo ese tema tampoco lo controlo mucho, más bien la persona que lo está llevando es la que me pone un poco al día. Sí que ella misma personalmente sé que fue a servicios sociales, sé que también fue a psiquiatría, es decir, se está preocupando por ella, pero ya no solo por el miedo, sino porque realmente le da pena, por otro lado, ¿no? Sé que se ha movido por todos los sitios, sí que se han cogido firmas, o sea, los medios, por lo menos lo que es la gente del barrio, los está tomando. Non sei, Eduardo, se teñen un pouco constancia deste Eu problema. conozco polos medios de comunicación. O resto, o Club Fluvial prácticamente de momento non lle afectou. Non quere dicir que non lle pode afectar mañá. Teño pouca opinión sobre eso, non podo decir moito. Desde logo, se é unha persona que necesita cuidados médicos, pois algunha institución se ten que facer cargo dela e acollela, non? E como non todo iban a ser problemas e queixas do barrio da Ponte, tamén temos a parte boa, que é que Miguel Carballal, bueno, ten un poquiño nesa Asociación Veciñal e Cultural Ponte Romana que aínda non hai un ano nin que se creou. Si, vai facer un ano ahora mismo. Pero que estades, cantas cousas fixeste xa? Home, pois a verdade é que desde que empezamos xa fixemos, pois, o principal foron as festas patronais, quizás nos xuntamos un pouco para facer esas festas. He visto bueno, o bon apoio que tuvemos dos veciños, dos comerciantes, bueno, da xente en xeral, quizás nos animou a seguir un pouco ca dinámica das festas. Empezamos, bueno, fixemos o Lume Novo, fixemos unha festa gastronómica co cocho como protagonista, fixemos o Halloween pos pequenos, bueno, Samaín, fixemos unha cabalgata de Reyes agora, Ahora en Reyes, sí. E ahora mismo estamos tamén facendo un cursillo de montaxe de pluma de pesca, porque, bueno, a pesca é unha actividade moi vinculada ao barrio, entonces, bueno, que queríamos facer algo un pouco así típico do barrio, entonces estamos facendo un curso que nos está dando, bueno, un profesional da materia como Julio Seijas, porque en Lugo temos moitos profesionais que non coñecemos a nivel internacional, entonces, bueno, pues, contratámolo para que nos dera ese curso de pesca, e temos en proxecto unha baixada de autos tolos, ou carrilanas, como se lle queira chamar, Que será o día 20 de marzo. E te deixa todo atado? A verdade é que, bueno, estamos falando co Concello, que comprometeuse a axudarnos en todo o posible, do que lle estamos moi agradecidos tamén, que non en todo son queixas. E bueno, aproveitando que este ano as festas son o 20, 21 e 22 de marzo, e como 20 viernes é festivo, bueno, pois aproveitando quizáis ese viernes festivo, vamos a aproveitar pa facer as carrilanas. Falamos un poquinho así de festexos, de cousas máis alegres. O turismo, que tamén debería traer, pois, beneficios económicos, o barrio da Ponte ten algo que, como falábamos ao principio deste programa, non ten o resto de barrios da cidade. Ten a sorte de ter unha ponte romana. Está ben explotada, turísticamente falando? No, perdona que añada que además de un puente romano, siempre nos olvidamos de unas termas romanas tamén impresionantes. Es decir, yo creo que tenemos dos de los monumentos más impresionantes de Lugo y que no están explotados, bajo mi punto de vista, para nada. Uno, porque aún lo comentábamos antes de entrar, tú te vas al puente romano de Orense, ves el entorno que tiene de cuidado y tal, y es alucinante. Aquí se han olvidado de arreglar las orillas del río, cuidar y dar un poco de vidilla al asunto. Y yo creo que el turismo en Lugo tendría que ser casi la base de la economía de Lugo, tanto por la hostelería que hay impresionante, ya no solo en nuestro barrio, que es impresionante, sino en el resto de Lugo, como los monumentos que hay. Y yo voy a otras ciudades que no tienen ni la primera parte de lo que tenemos nosotros y el turismo, pues viven casi del turismo. Nosotros vivíamos mucho de la construcción, por desgracia, se paralizó. Yo creo que desde el ayuntamiento, diputaciones o de cualquier organismo tendrían que empujar bastante más en promoverlo. Y tocando nuestro barrio, pues el puente es impresionante, tendrían que. Y las termas, gracias a Dios, hay una persona que está dirigiendo las termas, que se ocupa él personalmente de que venga gente, la gente se va encantadísima, pero se va con un libro así de quejas. Es decir, la gente se va encantadísima por el trato que recibe en el balneario, porque el balneario es impresionante, las termas romanas, pero se van con las quejas de: "Quise subir a Lugo y me llevaron de turismo 20 minutos por todo el barrio. Miras para el río, está lleno de mierda". Es que esas son las quejas que lleva el turismo de Lugo. Entonces, yo creo que está sin explotar, que si nos ayudaran un poquito, y ahora que está esta asociación tan estupenda, si nos ayudaran un poquito a explotar el turismo, pues algo a lo mejor nos tocaba a los negocios de la zona, ¿no? Por alusións, Miguel, crees que vos deberían axudar? Home, a verdade é que as axudas son imprescindibles, porque se non hai axudas das administracións, nada se pode facer. Pero o que decías ti do turismo, claro, os accesos, volvemos ao de sempre. Os accesos hoxe ao balneario son canto menos complicados. Gustaríame que calquera chegara a Ponte Romana e fora dando un paseo hasta o balneario, dous dos maiores monumentos de Lugo, que están pegados, e o acceso que hai da Ponte Romana ao balneario está nun estado lamentable. Entonces, que estamos falando de 100 metros ou 150 metros, que non estamos falando de moito máis. Entón, é unha pena que por pequenas miserias non se exploten esas riquezas. Esas riquezas que temos no barrio e en Lugo en xeral, porque, a ver, ao final as riquezas do barrio son as riquezas de Lugo en xeral. Non sei, Eduardo, se. Eu antes de entrar aquí, fixen, antes de que entrásemos en plató, decía eu que Lugo sempre viviu de espaldas por Río Miño. Non deixa de ser curioso que dúas personas que de certa preponderancia dentro do barrio da Ponte estén dicindo da Ponte e que estén dicindo das termas e non falen do río. É certo que ten importancia as termas, é certo que ten importancia a Ponte, pero eu creo que aínda máis ten o río en sí. Ourense, Sandra falaba de Ourense e como que está cuidado. Por qué? Porque o río está incorporado á cidade de Ourense. E a cidade de Ourense vive de cara ao río. Sin embargo, aquí sempre vivimos de espaldas ao río. Para conseguir que nos fixeran unha ponte, agora xa temos tres. Pero para conseguir que nos fixeran unha, Anduvemos durante esa ponte romana que tanto falamos hoxe dela aquí, e que tantos problemas ten, agora que se arranxou, non poden pasar os coches, que se estropea. E antes pasaba toda a circulación por aí. Quero dicir, Lugo ten que ter conciencia de que ten un río moi bon, e como o resto de Lugo, porque non é só isto, Lugo ten moitas cousas importantes, ten que intentar traer o turismo aquí. Por sí mismo, o turismo non ven, a Lugo non ven por sí mismo. Ainda que temos unha muralla, que é o millor que hai hoxe en Lugo, é o que máis atractivo pode ter. Pero, de todas maneiras, non ten a universalidade que ten o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago está extendido por todo o mundo, apoiouse moito desde a Administración, desde a Xunta de Galicia, apoiouse moitísimo, e o que temos que facer nós, ademais de apoiar o que temos en Lugo, é apoiarnos un pouco tamén no propio Camiño de Santiago, no que ven do Camiño de Santiago, e intentar aproveitalo aquí. Porque senón o peregrino pasa e non para. Ou se para, xa non pensa nin en facer noite aquí. Para unhas horas e vai facer noite a outro lado. E aquí temos que intentar de que fagan noite, de que a estancia dure máis tempo. E iso, a única maneira é unindo todas as forzas de Lugo e intentar crear un ente que seña capaz de unilas e de potenciar esta situación. E hasta ahora non foi así. Porque Lugo, provincia e capital, ten tres ou catro órganos de tipo turístico, un na Costa de Lugo, outro na Ribeira Sacra, outro na montaña, outro, pero non son capaces de unilos todos. Houbo un organismo que quixo unir, que foi a Cámara de Comercio, e que creou o ente, pero que morreu polo camiño, porque deixaron a Cámara de Comercio sin posibilidades económicas, e aí morreu. E sei non porque eu estaba de presidente da Cámara de Comercio. Pois tenía que haber seguido aí. Pero deixaron morrer. Voulles a ceder un pouco a palabra, un turno cada un, para que diga un pouco pois o que en resumidas contas cree que lle falta ao barrio da Ponte. Comezamos, Miguel. Home, eu o barrio da Ponte penso que faltar non lle falta nada, porque ten uns veciños maravillosos, ten uns comerciantes estupendos, pero quizáis con mellores comunicacións, con mellores servicios de autobús e de carreteras, podríamos millorar inda máis todo o que temos. Sandra. Yo creo que el barrio del Puente siempre fue una pasada. Desde que cortaron el puente creo que hay un retroceso. Entonces, pues que busquen unas medidas alternativas, porque lo que decía ahora Miguel, que lo tenemos todo, pero a lo mejor a la vuelta de la esquina no lo tenemos nada, porque yo, por la parte que me toca comercial, pues a lo mejor empieza a desaparecer todo y ya no va a ser el. Entonces, pues un poquito de ayuda pues, a buscar soluciones, que tiene que haberlas. Eduardo. O barrio da Ponte é un barrio, un dos barrios de Lugo que ten carácter propio, así como ten a Milagrosa, pois o barrio da Ponte ten un carácter específico propio da zona da Ponte. É unha pena que ahora quede un pouco aislado e que en lugar de seguir hacia adiante quede polo menos estancado. Habría que buscar alternativas. Entre outras cousas, veo esa ponte nova, a Ponte Blanca, esta, o de Blanco, que venlle moi ben, pero están sin acabar os accesos da ponte. Hai que facer uns accesos en condicións que posiblemente poña en marcha, en alza, todo o barrio da Ponte. Pero claro, eso quedouse na ponte e non seguimos adiante. Fai falta empuxe. E as autoridades teñense que dar conta desto e intentar salvar o barrio. Pois moitas gracias, Eduardo Núñez Torrón, presidente do Club Fluvial, Sandra Ceide, comerciante do barrio de A Ponte, e Miguel Carballal, da Asociación Veciñal e Cultural Ponte Romana, por estar esta noite connosco en Telelugo. Moitísimas gracias. E moitísimas grazas, como non, a todos vostedes por seguirnos unha noite máis en Telelugo. Lembren que a partir de agora, cada xoves a partir das 10 da noite, oiremos os lucenses e os seus problemas. Boas noites.